Aprobado o expediente para acondicionar a envolvente térmica e reformar o interior da Casa da Xuventude de Ribeira. O orzamento da actuación ascende a 307.000 euros e o prazo de execución é de 8 meses. A licitación co conseguinte inicio do prazo de presentación de ofertas activarase en breve. O Concello de Ribeira vén de informar da aprobación do expediente correspondente á contratación das obras para o acondicionamento da envolvente térmica e a reforma do interior do edificio da Casa da Xuventude. Situado no cruce entre a Avenida da Constitución e a Rúa do Estatuto e cunha superficie de 743 metros cadrados distribuídos en 3 plantas. O edificio rexistraba unha serie de eivas que era preciso subsanar. Con este motivo encargouse a elaboración dun proxecto técnico. O documento inclúe a mellora das terrazas a través dunha nova solución de illamento e impermeabilización, acabada en gres, mentres que para as fachadas adotouse por un sistema tipo SATE. Ademais, todas as fiestras estarán sustituídas por outras de aluminio. En canto ao interior do edificio, cambiaránse as portas de paso, afectadas pola humidade, sanearánse as caras interiores das fachadas e efectuaránse reparacións nas instalacións de electricidade e fontanería que o precisen. O orzamento da actuación ascende a 307.000 euros. O prazo de execución é de 8 meses. A licitación co conseguinte inicio do prazo de presentación de ofertas activarase en breve.